darle a nuestra solidaridad o a clase trabajadora de todo el mundo, con los países de Latinoamérica que tienen dignidad, que están a utilizar las fórmulas que nos proponemos para salir de esta crisis, como es la nacionalización de nuestros sectores estratégicos y productivos. Solidaridad con todos los países del mundo que son atacados, que son amenazados, que son bombardeados por una organización terrorista que se llama OTAN. Solidaridad con esos pueblos y con sus gentes. Solidaridad con la clase obreira en Europa, que ahora mismo nos está tocando de cerca. Esa política que está haciendo la Unión Europea, una política do capital, do neoliberalismo marrancio, quitando los derechos, dando golpes de Estado, como dieron en Italia, como dieron en Grecia. No, Estado español no fai falta, porque para eso está de guindos. Eso es un auténtico dictador marcado por la Unión Europea. Compañeros, compañeras, estamos en un momento de loita, de confrontación. No, Estado español, un gobierno que parte de la extrema derecha, a extrema derecha que en otros países de Europa va por libre, separado de la derecha. Aquí, en el Estado español, va da mau do Partido Popular. A extrema derecha, llamémosle Esperanza Aguirre, mayor oreja, de guindos, o ministro del Interior, incluso podemos decirlo, o señor Rajoy. Por eso, compañeros, compañeras, hoy, que es día del internacionalismo proletario, a clase trabajadora le pedimos unidad. Unidad y confrontación. Unidad y confrontación. Un saludo solidario a los trabajadores y trabajadoras del mundo. Que hoy, primero de mayo, tengan y llegamos nunha situación de resistencia, o mesmo que aquel 1º de maio do ano 86, de resistencia, porque tamén daquela levaban anos xa loitando contra a política dos patróns que día tras día estaban derrumbando o seu salario. Pero tamén un día que se marcaron, despois de máis de 5.000 folgas convocadas, como o día da instauración das 8 horas de traballo, algo, por desgracia, anhelado hoxe por moitos e moitas de vós. Polo tanto, compañeiras e compañeiros, resistencia e loita, eso é a gran coincidencia. Rebelarnos, decía o noso secretario xeral, que hoxe tiña que ser o día para rebelarnos. Eu quero engadir, ten que ser o día para rebelarnos, pero tamén o punto de inflexión para levar adiante esa revolta en contra das políticas e en contra do sistema, das políticas do Partido Popular, das políticas da dereita, que dende Alemania, pasando por Madrid, Compostela e Ferrol, están a afogar a clase traballadora. Pero non podemos obviar que vivimos en tempos tamén de ataque ao nacionalismo, que son moitos os plumíferos do sistema que nos últimos tempos veñen atacándonos, que si un día como hoxe, coa que está caendo, convocamos solos, que se o nacionalismo rompemos a unidade, que non ten sentido que vayamos solos. Non teñades medo, decidilles claramente que sí, que aquí está o internacionalismo proletario, aquí está o cerne do internacionalismo proletario, porque estamos os que para nada modificamos nin facemos lecturas sesgadas dos textos do marxismo. Non, aquí estamos os que temos clarísimo, moi claro, e defenderemos con uñas e dentes ese internacionalismo proletario que ten moi claro, insisto, que non habrá traballador que teña colmados os seus dereitos en canto non sexa e viva en un país libre.
Eso é de verdad internacionalismo proletario. Por lo tanto, un saúdo solidario a todos os traballadores do mundo, pero un saúdo especial, solidario e fraternal a todos aqueles traballadoras e traballadoras que siguen a vivir en nación sin Estado. Falan tamén da unidade, e sabedes por qué. Falan da unidade porque teñen claro que a unidade da clase traballadora está servida, está medrando de alrededor das tesis, das posturas do sindicalismo nacionalista. O teñen claro, por eso falan tanto dela agora. E sabedes por qué? Porque somos as CIGA os que lle dixemos á clase traballadora que esta reforma laboral non é negociable, que entrar a negociable, a negociala é asumir que somos parte desta desfeita e non o somos. Porque nos comprometimos diante de todas e todos vós a que esta reforma laboral alonde teña presencia a CIGA non vamos a permitir que entre nos centros de traballo. Pero que ademais, compañeiras e compañeiros, puñemos alternativas en riba da mesa. Porque a CIGA non ten que decirnos a ministra de Traballo que non estamos no mesmo equipo. Xa sabemos que non estamos no mesmo equipo. Nos non vamos a pedirlle que nos metan a súa alineación. Por que máis? E eso que lles jode. Nos temos equipos, temos selección, temos canteira, temos xareiros e temos modelo. Eso é o que de verdade lles jode. Ou é que estos que andan laiando para entrar en esa alineación aínda non se enteraron para quen goberna o Partido Popular? Pero quen leva anos pedindo despido libre? Pero quen leva anos pedindo amnistías fiscais? Pero quen leva anos pedindo a privatización dos servicios, incluído o ensino e a sanidade? Pero quen leva anos aquí manifestándose incluso para eles ilegal, para nos intentarán facelo ilegal, en contra do aborto, en contra da conciliación familiar? Pero quen leva anos reclamando a recentralización desa gran España? Quen leva anos máis que o Partido Popular? Pois aí tedes o Partido Popular e as tres patas que sosteñen as políticas do Partido Popular. Ese banco, esa poltrona e esas patas non son ni máis nes menos a banca, a COE e a xerarquía eclesiástica. Pois aí temos os enemigos. Eu vou me atrever dende aquí, veciñas e veciños de Andrade, a facervos un chamamento. Un chamamento a recuperar o espírito ruxordo de rebelión irmandiña contra aquel Nuno Freire de Andrade Omao, hoxe fielmente reencarnado en Alberto Núñez Feijóo Omao, ese que non foi capaz de entender que as nosas fragas e as nosas rías son futuro para o noso país. Ese que está máis preocupado de non facer daño a la súa grande e libre que a defender os sectores productivos da nosa comarca e o noso país. Revelademos e con vos estará a nosa organización. Mulleres galegas, revelademos, revelémonos contra eses que nos queren voltar ao neocatolicismo, eses que recuperan a mensaxe de que para ser mujer hai que ter fillos. Revelamos porque vamos a estar con vos. E quero facervos tamén un chamamento, rapaces, rapazas, mozos e mozas, revelademos, revelademos contra esos que lles gustaría volver aos tempos de Fernando VII, aquel que se cargaba as universidades públicas para facer escolas de tauromaquia. Revelademos contra esos que pretenden que por ser fillos de traballadores e traballadoras non teñades dereito á cultura e ao ensino. Revelademos, a CIGA estará con vós, mesmo xa o vindeiro día 10 na plaza do monumento desde marzo. Revelademos tamén, traballadoras e traballadores, desempregadas e desempregados, porque é o único camiño. Estamos en tempos de loita, temos que tomar as rúas. Temos que tomar as rúas, esas rúas que son nosas,
non dos herdeiros daquel que dixo la calle es mía. Son nosas e tamén as casa do povo, Rei Varela, tamén a casa do povo. Son tan nosas as rúas que delas vamos a facer riadas e riadas de traballadores da maioría social.